Deus qui propium e miserere semper e parce. Te supplices oramus, pro amena famili tui. Quam hodie hoc saeculum magrari iusistiti, ut non tradas in manus inimiti, neque oblivas Chris infenim. Sed iuvias eam santis angeles sustiti, et a patriam paradisi perduci. Non penas inferni sustinae, sed guardia eterna posit post dominum. Foi preto do Camposanto, cando eu sentín boligar dentro da caixa do probe vieito. Dos catro levadores do cadaleito, eu era un. Sentino ou foi a prensión miña? Entón non podería asegurálo. Foi un rebulir tan maíño como a teimosa pubulla que rila, rila na noite, rila dentón non me envaixín aferboado aquel maíño rebulir. Pero que eu, meus amigos, non tiña completa seguranza. Polo tanto, comprendede, escoitade. Polo tanto, non podía, non debía dicir nada. Imaginade nun entre que eu disese: o vieito vai vivo! Ah, ese entón, unha vez aberto cada leito, a miña sospeita resultara falsa. Comprendedes? Por iso non dicen nada. Houve un momento no que pola face dun dos compañeiros de fúnebre carga pasou a insinuación leviá dun sobresalto, como se el sentise tamén o velaíño boligar. Mas non foi máis cun lampo. De súpeto ficou sereo. Eu non dicen nada. Houve un intre no que case me decidín. Se o vieito fose vivo. Tamén me vin a rentes de dicilo. Xa no Camposanto, cando xa pousáramos a caixa, e o crego requeneaba. Cando o crego remate, pensei: profundo laco. Libera e a seori leonis non observatas tarturus. Ne cadan tin oscuro. Homini de morte transiri advitan. Quan olin abrae promisisti, e semini ejus. Estiveron a punto de surdiren. Mas entón, acudiu novamente o meu masín a case seguranza do arrepiente ridículo. A raiva da familia defraudada. Se o vieito se topaba morto e ben morto. Que non é a filla, que é a sobrinha. Que non sabe. Ademais, o dicilo tan tarde acrecía o absurdo desorbitante. Como justificar non o ter dito antes? Xa sei, xa sei. Sempre un pode explicarse. Si, si, o que queirades. Pois ben. E se tivese morto despois? Despois do sentir eu remexerse. E como quizáis podería adivinarse por algún sinal. Un crime, sí, un crime o meter calado.
Oídes o rebumbio da xente. Pedí auxilio e non lle deron, mal bocado. Me loites ta cara torta por o esforzo. Ai, meu coitado. El sentía chorar que yo serguera e non puido. Este que o sabía tan campante e a sorrir como a un payaso. E parvo o qué? Morreu de espanto, carallo. Tuyo corazón, o verse caer pola cova. O vieito está morto. Requiem in pace.